En materia de emprego, botamos a andar o rexistro de demandantes de solo empresarial da Comunidade Autónoma. É un instrumento que vai a permitir axustar a creación de novos parques industriais á demanda real de adquisición de parcelas industriais. Suporá beneficios para os emprendedores e beneficios para a Xunta de Galicia. Para os emprendedores, porque supón manter un canle permanente para transmitir as súas necesidades e as súas demandas de solo industrial. Todos os que se inclúan no rexistro terán unha serie de beneficios, entre outros unha bonificación do prezo final da parcela dun 5%. E para a Administración o que vai a permitir é priorizar os investimentos para cubrir as necesidades obxectivas. Por lo tanto, planificación e rigor en materia de solo industrial a través de este primer rexistro de demanda de solo industrial na Comunidade Autónoma que aprobamos por decreto. Como o Plan 500 ten como obxectivo beneficiar ao redor de 40.000 persoas cun investimento de 30 millóns de euros e que ten tres grandes criterios: priorización, fomento da cooperación e prima a aqueles concellos que conquiran máis éxito de emprego no seu ámbito municipal. No que se refire a priorizar, priorizamos aqueles territorios que están sufrindo un maior desemprego, é dicir, a prioridade será os concellos con máis de 500 desempregados, o que supón o 30% total dos concellos galegos. Primamos e fomentamos a cooperación, os 70% dos concellos que teñen menos de 500 parados no seu ámbito municipal poderán sumarse para facer propostas conxuntas. E no que se refire a primar o éxito deste programa, os concellos que teñan máis éxito desde o punto de vista dos contratos e dos programas que subvencionamos terán prioridade para o seguinte programa de emprego.